Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Hola de novo, estamos aquí unha semana máis en 10 Express, somos Diego e Andrea. No control, Eduardo, David e Carlos. Hoxe estamos de Noraboa no noso centro porque os nosos alumnos foron os claros vencedores de todos os certames realizados nestas últimas semanas. En primeiro lugar, no concurso a mocidade coa nosa lingua, celebrado en Sada, Black Rose foi o primeiro clasificado, un grupo que está formado polos alumnos Rodrigo Sandíbar e Pablo Pérez. En segundo lugar, quedou o grupo Nugallás do IES de Sabón, no que participa Selo, un alumno tamén do noso instituto. Tamén temos que destacar que Eduardo Orcajo, tamén o noso técnico, quedou unha moi boa posición nesa certa. E por outro lado, está o Tiralle da Lingua, no que os nosos alumnos de primeiro da ESO lucíronse e tamén resultaron gañadores. Bueno, hoxe imos contar con uns alumnos de primeiro da ESO que van a facer un claro homenaxe ao homenaxeado deste ano das letras galegas, Lois Pereiro. Deixamos vos con eles. Bos días, estimados ointes. Hoxe imos realizar este programa de radio aos alumnos de primeiro ESO, dos grupos E, F e G, do IES Manuel Murguía, José Alejandro Rodríguez Reyes, Alejandro Rama Pereira, Mario Álvarez García, Iago Ferreira Albedro, Esteban Rodríguez Bandín, Sheila Barallobre Ferreira e Adrián Fernández Quintás. Imos tentar facer unha entrevista ficticia co escritor homenaxeado vindeiro 17 de maio, e das letras galegas, agardamos que vos guste. Benvido, podería presentarse para os nosos ointes? Como non, chámome Lois Pereiro, son poeta e este ano dedícame o Día das Letras Galegas, que como ben sabedes, celébrase todos os 17 de maio. Onde naceu vostede? Poderia falarse da súa nesa mocidade? Ben, eu nacín alá polo 1958, na fermosa vila de Monforte de Lemos, pero aos 17 anos marchei a estudar traducción a Madrid co meu irmán Xosé Manuel Pereiro. Nesta cidade comecei a miña actividade cultural a carón dun grupo de amigos galegos, hoxe moi coñecidos polo seu labor como artistas plásticos e escritores. Estou falando de Manolo Rivas, Antón Patiño, Menchu Lamas, Xavier Seoane. De aí xurdiron publicacións como Loia ou Luces de Galicia. Esa fervente actividade trasladaron a logo a Galicia? Sí, e máis concretamente a cidade da Coruña, onde sacaríamos a luz a publicación colectiva de Amor e Desamor. É certo que escribiu cancións para grupos de rock? Certo, colaborei como letrista no grupo punk Radio Océano, liderado por meu irmán. Como definiría a súa poesía? Son coñecido por poemas de corte existencialista, onde se van sucedendo temas como a dor e o amor. Isto débese en parte a dúas graves doenzas que me afectaron e que acabaron por vencerme en 1996. Que obras publicou? Sobre todo, poesías recollidas principalmente en dous libros que publiquei en vida, Poemas 1981-1991, Poesía última de amor e enfermidade. Posteriormente, tras a miña morte, meu irmán Xosé Manuel Pereiro promovería a publicación de textos meus que xa apareceran durante a miña etapa madrileña e que levarían o título de Poemas para unha loia. Tamén comecei a escribir unha novela, pero as miñas circunstancias persoais non me permitiron rematala. Hoxe, consérvanse 8 capítulos desa obra que se titula Náufragos do Paradiso. Moitas grazas. Foi vostede moi amable por atendernos e como homenaxe imos ler algúns dos seus poemas. Grazas a vós, e convido-vos a que leades os meus textos. Sospeita, debe ser que estou morto e esa sería a causa de que agora me vexa desde enriba a 4 ou 5 metros de distancia da miña propia vida. Vivo unha guerra fría e clandestina á sombra dun amor que xa non te xenera, noutras insurreccións contra min mesmo ou degradada negación do tempo e non permite que con el se interne a obsesión ou a dor que provocara o fracaso que se foi infiltrando fluindo de insalubres humidoiros, transformando a miña sedada alma nunha fría fosa séptica, sumisa e maina, pero alerta e activa, contagiosa e letal. Revisando os danos. A man dereita, a dereita do corpo. A man esquerda, a esquerda. En plenas facultades. Teño a cabeza no centro do mundo e voulle cambiando os argumentos, os meus soños, escasos e prudentes. Degradación. Unha bola de neve cae a rolos, levando dentro sombra e pesadelos. Dirixida cara ao punto máis baixo, da súa inexistencia. Unha bola de vida co meu nome e o destino marcados, que se precipita cara ao silencio, trazado xa o camino desde hai tempo. Dado por morto por segunda vez, mesmo o inferno rexeitou admitirme, por non cargar comigo.
denegando a miña solicitude. Outro fracaso máis que me fai seguir vivo, ata que me corrixa e me libere. Un soño alleo repetido. Certo é que teño a impresión ás veces, que se fai máis patente cada día, de que pese as evidencias en contra, debín morrer daquela. Estou vivindo un soño repetido, nas noites dos que me seguen querendo. Transmigración. Esta enerxía xa non vai ter fin. Non foi creada nin será destruída. Irá ocupando diferentes vidas, transformándose en emocións alleas tatuadas noutros corpos paralelos. En simultáneas procesións sen pausa. Nun cálido un universo apaixonado, voume dosificando con usura, ata que chegue a hora de voltar, canso e feliz, o punto de partida. Bueno, pois antes de rematar, imos a continuar ca sección do cadáver exquisito, que hoxe contamos con Rosa, que nos vai a rematar esta frase. Non é tan fero o león se o peiteamos antes de botarlle o suavizante, dixo a cegoña antes de montar unha academia de perruquería. Non é tan fero o león se o peiteamos antes de botarlle o suavizante, dixo a cegoña antes de montar unha academia de perruquería. E eu, con estes pelos, non podo ser unha imaxe desta perruquería. Gracias, Rosa. Se seguimos así, vai nos facer falta un programa enteiro para acabar este concurso do cadáver. Nos temos que despedirnos momentaneamente do programa porque temos exámenes que preparar. Está a selectividade aí a volta da esquina. E con todo o lío de estudiar non imos poder participar no programa. Pero deixámosvos en moi boas mans con David e Carlos, que seguro que van a dirixir perfectamente este programa. Nos vémonos pronto porque estamos preparando xa un programa especial para fin de curso. Estaremos todos nel. Entres tanto, esperamos que sigades escoitando o programa a través da páxina do Instituto. Hasta pronto. Dez Express. A información do IES Manuel Murguía en 10 minutos.